Bueno, pues, oye, antes de nada, moitísimas gracias por achegarvos a esta convocatoria que hoxe, bueno, pois se sai do espacio habitual donde damos a rolda de prensa semanal que no Parlamento para chegarnos a Godos, que é o kilómetro cero dun problema que leva arrastrando Caldas de Reis desde fai algún tempo e que ten que ver co deseño da variante que se pretendía construir neste concello e que causaba graves danos, graves afeccións, especialmente nesta parroquia. E por iso estamos hoxe aquí. Sabe, para explicarlle aos veciños que temos registrada e, ademais, incluída na orde do día do Proindeiro Pleno, unha iniciativa que recolle o seu sentir, unha iniciativa que presentamos a impulso do portavoz local do Partido Popular que recolleu o sentir mayoritario dos veciños de Caldas de Reis en a que pedían que se arquivara o actual proxecto desa variante e que se abordara a redacción dun novo proxecto que recolla esa petición unánime do Concello de Caldas de Reis dunha variante, pero sin crear os prexuicios do actual proxecto. A verdade é que a inclusión desta iniciativa na orde do día causou efectos casi máxicos, non? E inmediatamente, pois ás poucas horas, descubrimos que o líder do Partido Socialista en Galicia se achegaba aquí para reunirse co alcalde, con ninguén máis, non cos veciños, pero sí co alcalde, para anunciarnos o arquivo desta variante. E a nós nos parece unha magnífica noticia, sobre todo se é verdade. E aquí é o motivo polo que imos manter a iniciativa e o debate no pleno do Parlamento de Galicia. En primeiro lugar, porque quen fai o anuncio dese arquivo non é a persoa que ten a potestade para facelo, non é nin o delegado do goberno nin ningún representante do goberno de España e, polo tanto, alguén ten que explicar por que o señor Besteiro fai ese anuncio. E segundo, porque a credibilidade do señor Besteiro nos merece pouco respeto dado os antecedentes. Eu recordo que a mesma persoa que anunciou a gratuidade da AP9 e creo que todos os veciños de Caldas de Reis e, desgraciadamente, todos os galegos sabemos que seguimos pagando cada vez que temos que utilizar esa vía. Por lo tanto, o que llevamos a dar é a oportunidade de pronunciarse no Parlamento de Galicia e agardamos que saia por unanimidade ese acordo. Un acordo que será fundamentalmente un éxito dos veciños de Caldas de Reis e tamén quero dicilo da persoa que me acompaña aquí ao lado de Fernando, que foi o que recolleu o seu sentir, que foi o que tomou o liderado en toda esta cuestión para que o levásemos ao Parlamento e que leva demostrando moitos meses que é a persona que está ao lado dos veciños de Caldas de Reis e que eu agardo que dentro dun ano sexan os veciños de Caldas de Reis o que estén ao lado para darlle o impulso que precisa un concello da importancia e da historia de Caldas. Estou seguro de que así será, o felicito por elo, ten todo o apoio do Partido Popular e a él lle dou a palabra por se quere engadir algo a todo o que le vamos manifestado.